A provincia de Ourense segue capitalizando os problemas polas enchentes dos ríos polo momento. Hai desbordamentos no Támega, no Arnoia, na Conca do Limia, no Miño e no Avia. Tamén hai aviso vermello nos Peares e laranxa en varios puntos, dende a cidade de Ourense a Xinzo de Limia, Berín ou Baños de Molgas. Preocupa especialmente a arestora a zona de Ribadavia en varios puntos, entre eles na zona da Veronza, onde conflúen o Avia e o Maquiáns, e onde hai negocios, vivendas e o centro de saúde. Están subindo os dous. E o problema tamén do Miño, que tamén xa empeza a retranquear para atrás. Entonces, este é un punto crítico aquí, tamén na carretera de Arnoia, tamén estamos pendientes de que suba tamén ter que proceder a cortala. O que chove, isto non hai xa que non sosteña. Desde as 8 xa subiu bastante, xa subiu 2 metros casi de... Entonces, claro, que non vai estar preocupado, porque nas casas de campo sempre hai moita cosa nos baixos, porque nós temos... Entón, agora habrá que levantar todo para arriba, lavadoras, neveras... Outras imaxes tomámolas en Ponte Caldelas, no interior da provincia de Pontevedra, que está en aviso amarelo por chuvia. O desbordamento do río obrigou a mover varios coches estacionados nesa zona. No momento desta grabación, afanábanse en buscar o propietario dese vehículo gris, o que non daban localizado. Esta mañá non choveu tanto como se prevía no interior de Pontevedra, pero o aviso laranxa continúa e os servizos de emerxencia seguen moi pendentes da situación. O temporal costeiro na provincia obrigou a cortar a autovía de Marín por cuarto día consecutivo. En Vigo, parques e cemiterios están pechados e se cancelou o transporte marítimo de ría. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves, 5 de febreiro. A borrasca trae consigo unha situación complicada no mar tamén. Hoxe está activado o aviso laranxa en todo o litoral galego por forte ondada e vento. Na provincia da Coruña poden rexistrarse ondas de ata 7 metros e hai concellos como Betanzos onde os veciños tamén loitan contra as inundacións das súas casas e dos seus negocios. As chuvias intensas dos últimos días tamén semellan ser a causa do derrubamento dunha vivenda no concello de Rois. Trátase dunha casa habitada por un matrimonio de persoas maiores. As paredes de varias estancias caeron por completo, incluída a habitación na que dormen. Afortunadamente non estaban nela e salváronse. En estes días de tanto temporal, os ríos arrastran moita vexetación, troncos, polas e follaxe, taponan o paso da auga en algúns leitos onde compre extremar as precaucións e axilizar os traballos de limpeza, algo que intentan os operarios municipais nos poucos momentos en que o tempo o permite. Sale por fora a agua, hai veces que vai para as casas, vai por encima das carreteras, estropea as carreteras todas, e o que se trata de que este limpio todo isto. E agora estamos sacando árboles tirados, limpiando unha cuneta dunha carretera. Pero non todo vai ser temporal. En este Galicia Noticias falaremos tamén de novo do aparcadoiro ilegal da Lavacolla preto de Santiago. Un dos responsables do aparcadoiro Fantasma estampou presuntamente o coche dun cliente contra a vía de acceso ao aeroporto. Así, como ven, é como quedou o vehículo. No canto de facerse cargo dos danos, a persoa responsable do sinistro deixou o vehículo abandonado. O afectado é un veciño da Estrada que lles confiara o seu turismo aos donos da empresa sen saber que se trata dun negocio ilícito. Cando chegou, pois viña ca matrícula arrancada, posta no parabrisas, con unha cervexa dentro do coche, viñan bebendo cervexa. Claro, que pasa que esta empresa, claro, non é unha empresa legal, por tanto non ten seguro de responsabilidade civil, e calquera cousa que lle pase ao coche, quen paga é o cliente final, como neste caso. Neste caso, pois, o coche siniestro total e quen ten que asumir ese coste é o cliente final. Antes de ir con todo o relativo ao temporal, temos que comezar cunha nova de última hora. Un home de avanzada idade faleceu en Silleda preto do mediodía tras quedar atrapado nunha máquina de polos. O accidente tivo lugar no lugar de Couto, na parroquia de Refoso. Os equipos de emerxencias desprazados só puideron confirmar o falecemento. Terán máis detalles deste suceso nos vindeiros servizos informativos. Uns apuntamentos tamén da crónica de sucesos. A xuíza do Tribunal de Instancia de Muros decretou a posta en liberdade do detido onte en relación coa operación Saona contra o narcotráfico.
aquela das case 4 toneladas de cocaína incautadas na Pobra do Caramiñal. Queda investigado por un delicto contra a saúde pública, pertence á organización criminal e branqueo de cartos. Retíralle o pasaporte e terá que comparecer semanalmente no xulgado. Un policía de Islandia viaxou ata Vigo para arrestar un narcotraficante que estaba fuxido e tralo que andaban as autoridades do seu país. No operativo tamén participaron axentes da Audico da comisaría viguesa. O detido é un español duns 40 anos que vivía nun piso da cidade olívica. Tiña unha orde europea de detención e buscaba a Interpol. O caso está en mans da Audiencia Nacional, que xestionará a extradición do presunto delincuente solicitada polo goberno islandés. A Garda Civil prendeu tamén os 2 presuntos atracadores dunha entidade bancaria en Cervantes, Lugo. Os axentes seguíanlle a pista des que atracaran a oficina o pasado 24 de outubro. Daquela, apuntaran cunha arma de fogo a unha traballadora e fuxiran con preto de 90.000 euros. Pois ben, este mércores quixeron repetir a fazaña. Volveron á mesma entidade coa intención de atracala de novo. Os axentes colléronos na hallada e frustraron o roubo. Imos xa con toda a información relativa a ese temporal Leonardo. O nivel dos ríos continúa subindo en Ourense. Hai desbordamentos no Támega, no Arnoia, na Conca do Limia, no Miño e no Avia. Preocupa especialmente a Arestora, a zona de Ribadavia, en varios puntos. Demetrio, contanos. Sí, un deses puntos é este no que nos atopamos agora mesmo. Como poden comprobar, aquí este o río Avia, que está completamente fora do seu cauce, que inunda e desborda e cubra toda esta rúa. Aquí tamén se encontra con outro afluente que teria que baixar por debaixo desta ponte, o Maquiáns, e agora mesmo esta é a estampa que lles podemos amosar. Chega a entrar na inmediacións do propio centro de saúde e tamén na entrada dun bar que se atopa aquí ao fondo. Moi expectantes continúan agora e nas próximas horas. Calcúlase que xa a partir deste instante, entre as 3 e as 4, xa empezaría a baixar o caudal, pero de momento, como dicíamos, zona acordoada polos efectivos de seguridade para que non poida pasar ninguén e evitar calquer tipo de risco, e agora mesmo, como dicimos, moi pendentes das próximas horas. A situación na Conca do Miño empeora por minutos. Na Foz, en Ribadavia, onde o río Avia desemboca no Miño, o nivel da auga subiu 20 centímetros en só unha hora. Hai aviso vermello e o GES está vixiante por se fai falta cortar a estrada da Arnoia. Estamos esperando o pico do Avia, que ainda vedes que está chovendo moi fuerte, moi seguido. Nos dicen que a partir de mediodía, ao largo da tarde, nos vendrá o pico no Avia. O pico do Miño nos dicen que chegará esta tarde. Entonces esperamos a confianza que temos é que tamén non nos coincidan os 2 picos, porque sería un pouco peor. O Avia xa desbordou nos sitios habituais, como a Quinza. Mariluz, que vive ao carón do río, xa está preparada por se ten que mover mobles. Que non vai estar preocupado, porque nas casas de campo sempre hai moita cousa nos baixos. Entón, agora habrá que levantar todo para arriba, lavadoras, neveras, é un problema. Se tiveran un río limpo, por lo menos, eso era nos ben. Os que vivimos aquí estamos un pouco preocupados. Tamén toman precaucións na Veronza. Cada día vai aumentando máis o nivel do río, porque o que chove isto non hai xa que nos sosteña. Ha llovido mucho y se notan los ríos que han crecido mucho. Aquí xa non se distingue onde acaba un río, o Avia, e onde empeza outro, Maquiáns, totalmente desbordado e ameazando con entrar no centro de saúde da vila. Vamos a cortar xa ahora mismo e seguir esperando, senón temos que ir retrancando máis hacia atrás. Suben os 2, están subindo os 2. E o problema tamén do Miño, que tamén xa empeza a retranquear para atrás. Entonces, este é un punto crítico aquí, tamén na carretera de Arnoia. Tamén estamos pendientes de que suba tamén ter que proceder a cortala. Tamén hai aviso vermello nos Peares. O Miño subiu aquí 2 metros en 24 horas e avisos laranxa en prácticamente todos os ríos da provincia, na Conca do Limia, na do Támega, no Arnoia en Baños de Molgas e no Miño o seu paso pola cidade, onde xa cortaron os paseos fluviais. Non hai máis que ver a presa de Velle aliviando para facer unha idea da forza da auga, un caudal de 1900 metros cúbicos por segundo. É un cúmulo de pérdidas, obviamente. Non se acorda un inverno así, a verdad que non. Eu non acordo, levo toda a vida ao mar, aos 45 anos, non acordo un enero así,
Hai aviso laranxa por chuvia no interior da provincia de Pontevedra. Nalgúns puntos hai anegamentos e incidencias. Vexan. Chove sobre mollado no interior de Pontevedra. En concellos como o de Fornelos de Monte xa perderon a conta do último día seco. Sin parar en Fornelos, ni idea, pero 15, 20 días, ou mellor ou máis, non sei. Foron concretamente 31 días seguidos de chuvia en Fornelos e hoxe poderíanse acumular máis de 100 litros en 24 horas nalgúns puntos do interior da provincia. O aviso laranxa obriga a non quitar o ollo dos ríos. Está activado o plan Inungal no Maceiras, no Lérez, no Miñor e no Miño. E en Ponte Caldelas o Verdugo rebordou. Está chegando xa, cubriu todo o paseo que vai hasta a zona do balneario e está chegando xa a zona onde estaban aparcados os coches, que de feito xa retiraron algúns a policía local ou mandaron a retirar, pero hai algún que ainda non se deu retirado e corre perigo. Actividades suspendidas, coches en perigo, paseos somerxidos e semella que Leonardo aínda ten auga para descargar pola tarde. Ahora mismo non se ven xa nin as papeleiras, ni siquiera todo o paseo que vai hasta lá, que está totalmente inundado e é probable que se sigue chovendo así con esta forza siga subindo e incluso chega a invadir toda esta zona da praza de Abastos que moitas veces se inunda. Tamén o río Ulla saiu do leito en Ponte Ledesma, anegando a área recreativa, pero os veciños semellan afeitos ou resignados. Estamos adaptados xa que a zona aquí non hai problema ningún. O que pasa é que, bueno, pasa isto, pero este de todos os anos. A máis, o temporal costeiro na provincia obrigou a cortar a autovía de Marín por cuarto día consecutivo. En Vigo, os parques e cemiterios están pechados e cancelouse o transporte marítimo como Razo. Compre evitar actividades preto do mar e dos ríos á espera de que amaine o temporal. O temporal tamén está a repercutir no transporte ferroviario. Os trens con orixe e destino Vigo están suspendidos polo aviso amarelo por chuvias decretado en Pontevedra. O Adif informaba esta mañá da cancelación do servizo por existir risco de inundacións e desprendementos de terras. A suspensión afecta a 22 servizos de alta, media e longa distancia. Renfe habilita cambios e anulación de billetes de xeito gratuito. O que non se lles ofrece aos viaxeiros son medios alternativos para viaxar. Teníamos tren para Vilagarcía a las 8 y los chicos nos han dicho abajo que tenemos que agarrar un autobús porque ellos no, o sea, digamos el servicio del tren está cancelado por el tema de la meteorología, del clima y tal, la tormenta, y nos han hecho comprar un tiquete de autobús. Tampouco nos deron alternativa, está todo moi colapsado, as vías están inundadas, tampouco deron buses. Es que no me llegó ningún aviso de que había paro. Acabo de llegar a la estación, iba a coger el tren y acabo de ver la situación, entonces no tengo ni idea de cómo hacer, porque trabajo en Coruña, o sea que no tengo ni idea de cómo voy a ir a trabajar ahora mismo. Tiven que coller un tren de Coruña ata aquí ata Santiago e agora un bus de Santiago a Vilagarcía. Tanta borrasca seguida afecta xa a case todo, mar revolto, asolagamentos, fochas nacendo por toda a rede viaria e tamén no patrimonio. Unha das edificacións máis emblemáticas do medievo galego, a Torre de Torés, nas Nogais, sufriu o maior derrubamento en anos en parte da súa estrutura. A Torre de Torés formou parte dun castelo do século XIV. Hai moito que perdeu o seu esplendor e vai resistindo en pé como pode. Nos últimos anos, de cando en vez foi perdendo algunha peza, pero a sucesión de borrascas deste inverno púxollo moi difícil e acaba de sufrir o derrubamento máis importante nunha década. Como está ese xa medio de ruido, a auga vai sometendo e vai abrindo. Estaba a punto de caer, entonces ahora al llover, pues peor todavía. É agora unha parte importante e supoño que se sigue así o tempo ainda caerá bastante máis. Por sorte, as pedras caeron sobre un prado e ninguén quedou ferido, nin entre veciños, nin entre os turistas que se achegan a ver o monumento. A mí mesmo estuveron un montón de pequenos, como é Costo, un montón de pequenos xustamente por onde quedou a barronca, estuveron os pequenos xogando. Pudo matar 5 ou 6 pequenos tranquilamente. Sempre hai algún coche sacando fotos, mirando para arriba, para baixo. Casi todos os días, diría, eu todos os días non paso, pero estou por dicir que todos os días ven alguén velo. Declarada Vique propiedade da familia Medinaceli que lle cedeu o Concello, os veciños piden ás administracións que consoliden a estructura. É un símbolo e un reclamo turístico e ademais tú desde calquer parte que mires de todo ao redor, o primeiro que veis é a torre. Marchou un cacho bon e como non miren algo por ela, isto non queda nada, porque se ve que está, que está desfacéndose toda. Home, polo menos que manteñan. Bueno, agora está aí, porque de aí para arriba xa, se non arreglaron hasta aí, de aí para arriba non van a arreglar.
Non é o único estrago que está a orixinar o exceso de auga. Un corremento de terras obrigou esta mañá a cortar o tráfico no quilómetro 12 da estrada provincial que comunica Santo Estevo con Pantón, e varias estradas provinciais están cortadas por asolagamentos. Na aldea de Busto, en Rois, unha familia aínda intenta recuperarse do gran susto que viviron a primeira hora da mañá deste martes cando unha antiga parede de pedra da súa vivenda veuse abaixo e caeu sobre dúas habitacións. Esta mañá, unha pá excavadora trataba de retirar os escombros do camiño e poder recuperar a normalidade na aldea. Nesa casa reside unha parella de idade avanzada que habitualmente durme nunha desas habitacións. Afortunadamente, no momento do suceso estaban almorzando na cociña, pero un rato antes a muller estivera nesa estancia facendo a cama. Os propietarios achacan este suceso á enorme cantidade de auga caída nas últimas semanas na zona e a pouca consistencia da parede exterior da vivenda. De feito, segundo os datos da AEMET, Rois é o concello con maior precipitación media de toda a península. Nestes días de tanto temporal, os ríos arrastran máis vegetación ca nunca, troncos, polas e follaxe, taponan o paso da auga en algúns puntos onde compre extremar as precaucións e axilizar os traballos de limpeza. Iria. Sí, e precisamente por iso operarios de concellos como este de Brión se dedican entre borrasca e borrasca a retirar a vexetación que pode ser perigosa. A idea é evitar que, por exemplo, un tronco como este remate no río, aumentando o risco de inundación cara á estrada ou cara ás casas, ou mesmo ameazando os piares dunha ponte, tal e como sucedeu o luns no concello de Brión. A forza da auga e do vento arrastra cara aos ríos un perigo engadido, a madeira. As polas bloquean o paso da auga, aumentando o risco de rebordamentos. Por ahí lo ves ya, ahí se fue todo, el camino lo deshizo todo. Hay un paseo de unos 2 kilómetros y está todo totalmente destrozado. Estamos procedendo a facer numerosos cortes de estradas, de pontes, máis que nada seguimos recomendando en da Policía Local de Negreira que a xente non se aproxime tanto ao río, paseos fluviais, etc. Nos momentos en que o temporal o permite, os operarios dos concellos afánanse por retirar a vexetación dos puntos máis sensibles, como é a zona inundable do Lamego, en Rois. Despois destas trombas de agua que están caendo, hai árboles que se caen outra vez, hai que vir, hai que limpar as tajeas, porque unha vez que ven a follastra toda, tapa as tajeas, e claro, iso vai sobre a carretera, crea máis inundacións por aí adiante. Que bota, sale por fora a agua, hai veces que vai para as casas, vai por encima das carreteras, estropea as carreteras todas, e o que se trata de que este limpio todo isto. E agora estamos sacando árboles tirados. A máis, o impacto continuado dos troncos sobre os piares das pontes poden facelos colapsar. Iso foi o que sucedeu o luns en Vidaloíso, no concello de Brión. Co tema da madeira que está sin quitar dos ríos fixolle forza, é dicir, a auga fixo forza ca madeira e foi na deteriorando. E non se fixo nada. Entonces, claro, agora pois a plataforma faría máis forza e arrastrouna, levou todo, non se pode pasar nin a vehículo nin a andar. Si, rompeu unha ponte, claro, quedan os paus trancados, que veñan os árboles que hai tirados, fan forza e poden romper un pilar e vai o puente abaixo. Riscos que obrigan a sinalizar e pechar o paso nalgúnas zonas de ribeira, polo menos ata que baixen os caudais e se poida entrar a limpar os restos vexetais deste longo tren de borrascas. Pois os ríos precisan un mantemento mellor, sen dúbida, do que ocasionou esta tremenda riada na rúa Quintián, en Ourense, causouna un operario que picou unha tubaxe coa súa pá, causando non só esta imaxe tan espectacular, senón tamén unha situación de moito risco para eses vehículos aos que lles caeu a auga en riba a xeito de fervenza. Finalmente, por sorte, non houbo danos maiores. En Betanzos, as chuvias intensas coincidindo coa preamar esta madrugada provocaron o rebordamento dos ríos Mendo e Mandeo por terceiro día consecutivo, causando inundacións en vivendas e negocios. Os afectados exixen medidas urxentes porque din que este problema o veñen sufrindo dende hai xa unha morea de anos. Completamente anegadas amenceron as rúas da zona da Tolerancia, o Pasatempo e o Porto. Alí o ximnasio e varias naves do polígono industrial quedaron totalmente inundados tras o rebordamento dos ríos Mendo e Mandeo. Eu creo que esta noite, para min, foi a máxima de todos que eu conocín. Casualmente, as comportas teñen 75 centímetros de altura e faltanlles 20 centímetros para rebosar todo xa.
É dicir, aquí cubreu 50 centímetros a nave, que eu non podía abrir as comportas pola cantidad de agua que había. Entonces, a afectación é moi grave. Outra das zonas afectadas é a da Ribeira. Os veciños destas casas tiveron que poñer bolsas nos pés para poder sair a traballar. Fue bastante complicada, bueno, todo el pasillo lleno de agua, era muy complicado poder salir porque, bueno, llegaba más arriba del tobillo y, bueno, eso esperando que bajara la marea porque si no, no puedes hacer absolutamente nada, no sabes si echar hacia afuera porque le entra al vecino, entonces no sabes realmente qué hacer. Entró en todas las casas, sí. O sea, que os danos... Sí, el de enfrente tuvo que sacar todo para afuera, llamó al seguro y todo. E xa levan así 3 días consecutivos. 3 días consecutivos. Encima, sin traballar, mal, problemas. Fueron varios días. En principio se inundaba, pero poco. Y después ya ayer es que fue una locura, o sea, todo lleno de agua. Esto aquí también lleno de agua y saliendo impresionante. Ya esta mañana un vecino que vino ya con una bomba nos ayudó. Fluye a presa de Chelo, que tamén abren. Entón, baixa máis caudal de agua, influye a chuvia e a luna. Eu non son técnico para dar a solución, pero eu sempre poño o exemplo que é moi fácil. Países Bajos, xa o di a palabra, Países Bajos. E ali está a solución. Din que xa se preparan para a seguinte porque non vai parar de chover. De feito, en toda a provincia da Coruña, agás no noroeste, hai activado un aviso amarelo por chuvia e outro tamén amarelo por fortes refachos de vento. Nas zonas máis próximas ao litoral poden superarse os 80 km por hora. Estamos acostumbrados, si esperamos o tempo non damos saído nunca da casa. Precioso, estamos, mira, cada día un modelo distinto, estamos como queremos. Aviso tamén no litoral desta volta laranxa por mar de fondo con ondas de entre 5 e 7 metros de altura. Por eso están los surfistas ahí esperando, ¿no? A ver si vienen, ¿no? A ver, es lo que dice el tiempo, pues bueno, pues habrá que ser precavidos. Vale, y no pasar a las playas, no interrumpir, entrar en las playas que la gente corta los cierres. Afectame polos pescadores, claro, e polo peixe, que non como. Non nos acercamos ali, xa está. Unha situación que se vai manter polo menos ata o mediodía do sábado. Levamos un mes informando dos temporais e do seu impacto na frota que prácticamente botou o mes enteiro amarrada e se amarran os barcos, as lonxas quedan baleiras, así que din que estamos diante do peor arranque de ano que se recorda. Dende comezo de ano encadeando temporais, en Ribeira amarraron ata os arrastreiros de litoral, os máis preparados para aguantar. Barcos máis grandes son de litoral e sempre temos máis valentía para traballar, pero é moito. Non se acorda un inverno así, a verdad que non. Eu non acordo, levo toda a vida ao mar, aos 45 anos, non acordo un enero así, Os poucos que traballaron algo son os que puideron facelo ao abrigo da ría, pero tamén foi mal xa eneiro. Non sei, non é só enero, diciembre, enero e estamos en febreiro. O problema é o mal tempo. Así que á lonxa chegan fabas contadas. Os da Ameixa que traballan aquí na playa ao abrigo, pulpo ainda hubo algo, non son 3.000 kilos, pero pode haber 200, 500. A ver cando empezan a mainar estes temporales é que empece a faenar con constancia o arrastre que volva ao lirio É case a cero de lirio porque non hai arrastre, así que o volume baixa. Nos últimos 20 anos só baixaron d'1 millón de kilos en xaneiro 3 veces, en 2024, 25 e o récord tramal, o 26, con 314.000 kilos anotados. Os 2 últimos anos foron para olvidar, porque o normal é que teñas igual unha semana, 2 ou 3 días malos, pero que estos tempos son toda a semana parados, salen un día mal tarde arrastro. O caso é que a situación se repite na maioría das lonxas galegas. En todo Galicia, Aquí ainda na zona de que temos rías, ainda somos un pouco máis privilegiados, pero na parte do que son o que é costa a costa, Costa da Morte e todo para norte, pois é moito máis, afecta moito máis o temporal. En Nostras Basías, o único pouco peixe que hai é un barquiño do día que anda por aquí abrigo das rías e outro un pouco peixe que vende gran sol. En kilos e tamén en euros, este pasado xaneiro foi o peor dos últimos 20 anos. E xa teme polo que poida vir, porque pinta mal para o marisco. O máis difícil vamos a encontrar destas semanas para diantes, cando baixen as mareas vivas, cando empezamos o tempo un pouco mellor, para ir evaluando toda a mortanda canta hai. Este accidente nas inmediacións do aeroporto da Lavacolla sería un máis se non fora porque o dono do coche non era quen o levaba. Era dun viaxeiro da estrada que o deixou nun dos aparcadoiros de baixo custo que hai ali. Seguro que xa adivinan cal.
Pois o coche colleuno a dona dese aparcadoiro, presuntamente, un aparcadoiro ilegal, esnafrouno, deixouno onde o ven, e agora non hai seguro que responda. Vémolo de seguida no Galicia Noticias. Xiro na investigación pola explosión registrada nun piso do barrio compostelán de Vistalegre o sábado pasado non se descarta que fose intencionada. Os investigadores estudan agora se o inquilino da vivenda puido abrir 2 bombonas de butano de xeito voluntario. No incidente, o home resultou ferido grave con queimaduras de consideración en gran parte do corpo. A deflagración tamén provocou danos estructurais importantes no edificio. Volve a escena a parella responsable do aparcadoiro ilegal da Lavacolla en Santiago. A última vítima é un cliente que lles confiou o coche e que o recuperou en estado de sinistro total. A muller esnafrouse na entrada do aeroporto e fuxiu. Agora non hai seguro que responda. Deuse en chamar aparcadoiro fantasma e, como todas as fantasmas, volveron de súpeto, con susto e con desgusto. Unha granizada así de repente, superpotente, o coche accidentado, xa non me ninguén. Iba rápido e que se equivocou de carril. Quedou o coche do revés. Nin pola dereita nin pola esquerda entrou de fronte contra o gardarraíl, saltou por riba, arrincou o ras un farol e quedou encaixado. O coche, porque a condutora responsable dese negocio ilícito que tanto deu que falar, fuxiu. Pola dirección na que circulaba enténdese que ia recoller o cliente, o dono do turismo, e o seu gancho, e tamén parte da estafa. Coño o coche no aeropuerto, ti darlle as chaves, non che dá ningún tipo de papel, de resguardo, nin de contrato, e entregancho na mesma terminal. O cliente en ningún momento sabe onde queda o coche. Non. O coche quedou sinistro total e como bo negocio ilegal non hai seguro que se faga cargo. A vítima, supostamente un veciño da estrada, non ten con quen falar. Non é unha empresa legal, por tanto non ten seguro de responsabilidade civil e calquera cousa que lle pase ao coche, quen paga é o cliente final. Como neste caso. Neste caso, pois, o coche siniestro total e quen ten que asumir ese coste é o cliente final. E incluso aparcan en zonas prohibidas, excesos de velocidade, ao final todas esas multas chegan ao cliente final. Mesmo bloquearon no móvil, como fixeran outras veces. Non é o primeiro coche que estragan, como xa denunciara outra clienta hai un tempo aquí na Televisión de Galicia. A matrícula arrancada, posta no parabrisas, con unha cervexa dentro do coche, viñan bebendo cervexa, e desta maneira nos entregaron o coche, sin ningunha explicación ni ningunha responsabilidade. Usan os propios vehículos dos clientes para uso personal. O sea, algo tan incrédulo como eu, por exemplo, teño ido de testigo a juicios contra eles e usan os propios coches dos clientes para ir ao juzgado. A parella ten varias causas abertas e non só por un negocio ilícito, tamén hai denuncias contra eles por ameazas a clientes, a competencia, a veciños, tamén por apropiación indebida ou por infraccións de tráfico. Teñen algo de todo e seguen en acción. O último que se sabe é que andaban na busca de terreo pola zona de San Marcos, a un paso do aeroporto, o seu centro de operacións. Esta mañá foi xulgado na Audiencia Provincial de Pontevedra un home o arousán acusado de tenza ilícita de explosivos. O implicado, atención, foi sorprendido pola Garda Civil con algo máis de 3 kilos de pólvora negra que el mesmo elaborara mentres realizaba labores de desmonte nun terreo situado no concello de Meis. Os feitos polo que este home arousán foi xulgado esta mañá en Pontevedra remontanse a xaneiro de 2024, cando un coñecido o contratou para levantar un muro de pedra nunha parcela que estaba a ser acondicionada para plantar un viñedo. Ao realizar o traballo, o implicado atopouse cunha rocha de grandes dimensións na que introduciu 150 gramos de pólvora elaborada por el mesmo para poder cortala. Foi entón cando se viu sorprendido pola Garda Civil, que lle incautou unha garrafa con máis de 3 kilos da substancia tras comprobar que non contaba cos permisos de tenza e uso pertinentes. Durante a súa declaración, o acusado recoñeceu e amosou arrepentimento polos feitos. Eu non me dedico a estes trabajos, porque para estes trabajos necesito unha licencia que yo antiguamente tenía, mis empresas privadas, o sea, mis empresas que yo trabajaba, tenían mis licencias. Yo para que no tenía ninguna licencia, porque yo non me dedico a esto. Yo vi necesario, pues, con fin de que valiera menos y con fin de acabar pronto, con el riesgo que yo prácticamente corrí, que es innecesario, que estoy muy arrepentido, y lo vuelvo a repetir.
Inicialmente a Fiscalía solicitaba para él 5 anos de cadea por un delito de posesión ilícita de explosivos. Con todo, tras a vista desta mañá, consideráronse os atenuantes de confesión e de reparación de danos, pois tras recibir a chamada de atención das autoridades, o acusado retirou de xeito seguro a pólvora para evitar danos accidentais. En consecuencia, a pena proposta pasou a ser de 2 anos de prisión. Incluindo a atenuante de confesión e despois polas tarefas de para as tarefas de limpeza da roca na que estaba posta a pólvora, para evitar un risco maior no futuro, co cal eso foi tamén tido en conta polo fiscal para apreciar tamén un atenuante de reparación do dano, un atenuante analóxica de reparación do dano, e con iso solicitar unha rebaixa na pena en 2 grados, en vez de 5 anos pedir 2 de prisión. O xuízo quedou visto para a sentenza na sección cuarta da Audiencia Provincial de Pontevedra. Comeza a conta atrás pros días grandes do Entroido. Hoxe celébrase o xoves de compadres. En Viana do Bolo, cae a noitiña, a Fariña será protagonista da tradicional oita de sexos. O folión porá o ritmo a esta cita festiva que rematará co lardeiro colgado na Praza Maior. En Merín, os compadres compartirán cea e despois acompañarán o maragato polas rúas da vila ata a Praza García Barbón, onde será sometido a xuízo para acabar ardendo na fogueira. Son algunhas das citas máis importantes da xornada, pero as celebracións espállanse por boa parte da provincia de Ourense e o sur de Lugo. En plena temporada de chuvias hai quen pode pensar que é o momento idóneo para facer a maleta e escapar á procura de destinos máis cálidos. Pois ben, malia que o tempo non é a única motivación para viaxar, din as axencias que están a rexistrar unha repunta na demanda de reservas. Axencias de viaxes e operadores turísticos están a recibir solicitudes de información e mesmo reservas na procura dun destino onde poder gozar do sol. Queremos disfrutar, lecer, tumbarnos un pouco ao sol e, polo tanto, este tempo acompaña que xa fagamos as previsións para os destinos non só de verano, sino de Semana Santa. Agora mesmo, incluso para viaxar de maneira inmediata, cada día entran nas nosas oficinas xente preguntando, tratando de escapar e de buscar o sol, non? A verdad que este está sendo un repunte interesante, moi importante para nós. Isto non significa que haxa unha correlación directa, pero si reflicte unha tendencia. A peor tempo, maior intención de viaxar. Tamén influen os novos hábitos de consumo. Cada vez os galegos planifican con maior antelación as súas viaxes. La mayoría de salidas desde Galicia ya están completas y sí que notamos que la gente está buscando ya planificar con mucho tiempo sus vacaciones porque así saben que tienen mejor precio, por supuesto. Tamén hai moita oferta con compra anticipada, con anticipación, para que os nosos clientes axuden a viaxar con os precios mellores que haxa no mercado. As Illas Canarias mantéñense entre os destinos máis solicitados, onde figuran outros como o Caribe. Maioritariamente República Dominicana, esa Punta Cana, esa Playa Bávaro que todos coñecemos, que está aí, e sobre todo porque hai moita conectividade desde Madrid, incluso desde aeroportos de Oporto. Logo hai outro tipo de destinos en África que sí teñen certa demanda. E que é boa época para viaxar agora, como pode ser, por exemplo, Cabo Verde, Senegal, ou outros destinos tamén do Índico, non? Como Seychelles, como Zanzíbar. Viendo que a lo mejor te puede salir similar de precio irte a Canarias que irte a Asia, pues prefieren irse un pouco máis lejos. E de paso, se pode ser, desfrutar dun tempo máis cálido. É un dos barrios máis populosos da cidade da Coruña e tamén dos máis solidarios. Falamos da Agra do Orzán, onde acaban de lanzar todo un reto á súa veciñanza, recadar 30 toneladas de alimentos para destinar á cociña económica. A campaña de recollida de alimentos xa deu comezo no barrio da Agra do Orzán. A pizzería de Luigi é un dos puntos de entrega. El foi quen lanzou a idea e non pode estar máis ilusionado. Al día de hoy, con 14 personas que vinieron a donar, tenemos 152 kilos. Es buenísimo. O obxectivo é recadar 30 toneladas de alimentos para doalos á cociña económica da cidade en favor de familias que o precisen. E por que esa cantidade? Dije, el Agra del Orzán hace 29.750 habitantes, si no me equivoco, ¿vale? Y dije, un kilo por persona son 29.000 kilos. Dije yo 30 toneladas. Luigi conta coa colaboración doutro dos negocios do barrio, esta tenda de artes gráficas convertida tamén en punto de recollida de alimentos. Bueno, importante que se vaya enterando cada vez máis xente, que a xente colla estas cousas con ánimo e sobre todo con esa ansia de compartir cos que estamos todos xuntos. É un obxectivo grande. Unha proposta que goza de boa acollida entre a veciñanza.
Sobre todo nos barrios, a xente, o vecindario, pois penso que recolle moi ben estas iniciativas, participa. Pois a iniciativa parece moi ben, porque as cousas están máis complicadas, as persoas que teñen dificultades para a súa vida cotidiana, pois pasan o peor, estas ideas pois están ben para axudar un pouco nestes tempos difíciles. Piden que sexan produtos non perecedoiros, 30 toneladas de alimentos que calculan darían para 60.000 pratos de comida. Somos xente moi normaliña, somos xente moi asequible, aquí tendes unha casa, o que necesitedes podedes pasar sen ningún tipo de problema nin compromiso, a preguntar, a deixar o voso quilo, e xa sabedes, un quilo unha sonrisa. Que si toda Coruña nos eche una mano, llegamos en nada, sí. Entonces, lo que quiero invitar, que todo el mundo se acerque, porque es un kilito, la verdad, podemos hacerlo, podemos lograrlo, la verdad. A entrega de alimentos poderá facerse durante todo o mes de febreiro. Ata aquí o tempo do Galicia Noticias por hoxe, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compaña e moi boa tarde.